Pois mire, Galicia de momento sigue bastante por debaixo da media do Estado no que é o desemprego. Para nós iso aínda non chega, o feito de que estemos 5 puntos por debaixo da taxa de desemprego de España non chega. Neste último mes o paro en Galicia subiu un 1%, no resto de España subiu en torno ao 1,6%. Neste último mes, en Galicia, hai 2.400 persoas máis que se incorporan ás listas do paro e, evidentemente, iso a nós non nos pode satisfacer para nada. Si é certo que o que sí podemos apreciar é que, cando menos, hai un descenso se o comparamos cos anos anteriores nas mesmas datas das persoas que se incorporan ao paro, é dicir, hai unha desaceleración, por decirlo así, do incremento de paro. Se nos remontamos ao ano anterior, o 2010, entre xaneiro e febreiro, creo recordar que eran 2.500, a 100 persoas máis. Se nos remontamos ao ano 2009, creo recordar que foran en torno a 5.000, é dicir, o doble de persoas que se incorporaron ás listas do desemprego. Evidentemente, iso a nós non nos satisface e por iso lle trasladamos ao Goberno galego que ten que ser unha máxima prioridade o atender á creación de emprego. Si é certo que o Goberno galego tamén necesita colaboración, e necesita colaboración desde o Goberno do Estado. O que non podemos permitir é que o Goberno do Estado este penalizando continuamente as decisións que se toman no Goberno galego para favorecer a creación de emprego. E refírome a eses máis de 800 millóns de euros que se están comprometendo en tema de financiación e que non temos certeza que se nos asignen, aínda que nos corresponden, que permitirían xenerar 14.000 postos de traballo, ou falamos do decreto do carbón que nos pode penalizar en máis de 3.000 postos de traballo, ou falamos na política de pesca que tamén podría comprometer máis de 3.000 postos de traballo. É dicir, o Goberno galego ten que tomar decisións a este respecto, pero temos que exixirlle ao Goberno do Estado que non nos penalice nese esforzo que se está levando aquí en Galicia.